40 anos resumidos entre estas 4 paredes. A Asociación de Amas de Casa e Consumidores O Noso Lar xuntou centos de fotos da súa historia para celebrar a súa traxectoria. Naceu no ano 79 e dende aquela foron moitas as vivencias das súas socias. Algunhas delas quedaron agora recollidas nunha exposición fotográfica. Actuacións do grupo de teatro, actividades que se fixeron, colaboracións aquí co Concello, momentos de festa que temos na asociación, que temos moitos momentos de festa, carnavales, o día grande da asociación que é o día da patrona, que é o día de Fátima. Iso é o que vamos a ver aquí reflexado na exposición esta. Unha das iniciativas da que máis presume o colectivo é o seu grupo de teatro. Foron varias as directoras que guiaron as actrices nestas 4 décadas. Unha delas, Viri, que tamén foi fundadora do Noso Lar, lembraba hoxe o seu paso polo grupo teatral. Fue maravilloso, con mucha ilusión, con muchas ganas de disfrutar, porque el teatro es una actividad muy bonita. También tiene su responsabilidad, porque una directora, si no tiene el grupo, no hace nada. Y yo tuve un grupo muy bueno, muy bueno, muy bueno. Entonces quedé muy orgullosa de mi paso por el teatro. Mais alá da vertente sociocultural, o colectivo tamén leva case toda a súa vida defendendo os dereitos dos consumidores. Nos desde o ano 84 estamos levando que consumo, defendendo os dereitos dos consumidores, traballando conxuntamente co Instituto Galego de Consumo e da Competencia. Salimos a dar charlas por todo o que é Galicia en estes momentos. A mostra fotográfica do Noso Lar pódese visitar no Auditorio de Vilagarcía ata o 24 de xullo.